As aventuras de Minchi. ¡Que vento! Como se lles ocorre a Dani e a súa nai deixarme aquí fora co vento que vai? Vai, Minchi, és tan delgadiña que o vento te leva. Se foses máis grande e pesada como, por exemplo, un elefante, non terías ese problema. Xa, os elefantes aturarían un furacán con moito vento. Minchi, sería difícil ver un elefante voando polo aire. Por certo, mira, parou o vento. Menos mal, porque eu creo que Dani se esqueceu de min. Mira, e as crías dos elefantiños tamén nacen grandes. Pois a verdade é que sí. Véxote moi interesada polo mundo dos elefantes. Queres que investiguemos? Investigamos. Os elefantes. O elefante é o animal terrestre meirande que existe. Tan grande que pode chegar a pesar máis ou menos como 10 coches xuntos. E é tan alto como unha casa de 2 plantas. A parte máis divertida dos elefantes é esta, a trompa. E utilízana para coller comida. Aliméntanse de ervas e da codia das árbores e poden chegar a comer 200 kilos nun día. Iso é unha barbaridade. Os elefantes son moi intelixentes e teñen moi boa memoria. E sabías que producen moitos sons cos que expresan diferentes sentimentos? O máis coñecido é o berro, que fai cando está asustado e que se pode escoitar a moita distancia. Mellor que non me pise nunca un elefante. É mellor non teres que alimentar nunca un elefante, Minchi. Víchelo que comen cada día. Ui, sí. O que podo comer eu en anos. Este animal merece unha canción moi grande. Veña, estou desexando escoitala. Minchi, Minchi, trompa, Minchi. O animal máis grande é o que máis come. Con grandes orellas, ten un corpo enorme. Porque pesa moito, é como unha casa e colle a comida que alcanza. Porque pesa moito, é como unha casa e colle a comida que alcanza. Minchi, Minchi, trompa, Minchi. Minchi, Minchi, trompa, Minchi. Moi ben, Minchi, encantoume.